actividade deste ano das Letras Galegas consiste na creación dun blog, que no que falan de algo do que saben moito, que é un caixe, non? Toda esta xente que teño, que xente maior, que tuvo infancia nos anos 40 e 50, naceu xa case con caixe, non? A familia dedicábase profesionalmente a un caixe e digamos que as relacións sociales en Camariñas artellábanse do redor das palilladas, que eran conxuntos de mulleres que se reunían a palillar. O obxectivo son tres. O principal é que aprendan a crear un blog, non? É unha temática moi definida, que é un caixe, pero despois eles poden facer calquera outra, non? O segundo obxectivo sería a proxección dun caixe, non? Que teña como vínculo de salida tamén internet, que se coñeza máis no mundo. E despois, o último, sería tamén, é dicir, o encaixe como se vivía aquí nos anos 40 e 50, o que sería un pouco a memoria histórica. Gmail.com, vale, acordo. Entón comentas no futuro. Pois porque a vida vai evolucionando e nós, se non evolucionamos algo, vamos quedando moi atrasados. Entonces, si fala fillo, fala unha neta, ou tal, sei de que vai. Enteréme por Óscar, que me avisou, porque eu estaba apuntada na Casa de Pedra. Que parecíame interesante, moi entretenido, moi relajante. Recomendo yo, cando falo ca xente, recomendo yo, que é unha cousa moi importante. Sí, sobre todo as persoas maiores para que se distraian. Bueno, os maiores así da miña edad, de 60. Empecé a mover o ratón, o primeiro curso, e olvidábaseme, non? E dixo, vou empezar outro, practicando, e agora, aporteime neste. Porque eu quero saber algo desto, de informática, porque a ordenadores non tiña nin idea. Un sou máis e un sou menos, non? Fácil non é, a verdade. Pero desde que lle colles o que quere moita práctica, que te poñes a traballar con el, e colles práctica, cada vez máis é iso. E agora parece que vai indo un pouco mellor. Vai indo, non hai problema. Eu penso que vamos adelantando moito. Difícil é porque é o que te digo, non sabemos ainda moi ben escribir, nin ler, temos moitas faltas, pero temos un profesor que nos corrige. E eu non sabía andar con o ordenador, e agora xa lle pedín beso ao meu marido para pasar a revisión do coche. E así que nos velis de audio lo pago. E a moitas amigas, si nas amas da casa, falamos con moitas e contamos así o que facemos, o que nos aprenden, e están moi animadas todas. E digo, o que fai falta é que nos dean cursillos, que xente hai.